Ola, eu son Carolina, formo parte do grupo GECONS da Escola de Camiños, Canales e Portos e actualmente adícome a investigar sobre a concha do mexillón para o seu uso en construción. Que facemos? Diferentes experimentos para usar a concha triturada en morteiros ou en pastas como formigón e así reducir o impacto ambiental que supón o árido natural e tamén usalo para aislantes térmicos e acústicos. Que supón a investigación para min? Pois eso, interactuar con diferentes investigadoras, poder ler cousas interesantes, descubrir cousas novas todos os días, respostar ás miles de preguntas que aparecen nos ensaios, formular novos ensaios, bueno, en xeral, pois unha satisfacción.